Hoxe, 22 de junio de 2016, é o último día de curso deste curso 2015-2016 aquí no CEIP de Curtis. Ahora haberá un festival de fin de curso organizado por todos os alumnados do colegio xunto cos profesores aquí na biblioteca. Hola, bons días a todos e todas. Como todos os anos, e non especialmente, queremos... Bons días a todos e todas. Como todos os anos, e non especialmente, queremos que pasedes un bo rato coas actuacións que imos fazer aquí. Pedimos, por favor, que non faledes para que todos podamos escoitar o mellor posible. Sen máis tardanza, imos coa primeira actuación. Os nenos e as nenas de 3 e 4 anos de educación infantil van cantar para nós a canción do verán. Un aplauso para eles. son fantásticos. Agora seguimos coa actuación de nenos e nenas de educación infantil de 5 anos. Eles interpretan as
significan para todos nós a canción da miña tía. Un aplauso para eles.
Vos. A adaptación é mellor. Isto mesmo grupo interpretará para gusto de todos O home forzudo. Un aplauso para eles.
Iván. Imos agora con el segundo. Eles interpretan Remix ochentero. Un aplauso para eles. Maravillosa actuación, son fantásticos. Seguindo con súa fenomenal actuación, veremos agora Vídeo Rama Van Gogh. Un aplauso para eles.
comprar unha cámara APA en infrarrojos. All'improvviso tutto il mondo cambia pagina, innamorarsi con la luna nel mare, partire e tornare senza sapere quando. All'ultimo secondo volere la vita, lo stile avanti, passando per un battaglo, ma fino avanti, cercando te. Agora, os alumnos de terceiro traen para todos nós o Circo Máxico. Un aplauso para eles. Equilibrista. Esto precisamos que ustedes máis silencio, un gran aplauso.
necesito a vosa colaboración. Cando eu levante este cartel, todos tedes que abuchear. Cando eu levante este, aplaudir. Cando eu levante este, rir. E por último, cando eu levante este, levantar os brazos. Agora, sin máis dilación, que comece o show. Comenzaremos con unha pregunta fundamental para saber se gardas vos recordos da súa estancia na nosa terra. Usted chocado de Navices? Justi, teño entendido que ten 6 coches. E maquinei toda a noite e dixen: para que queres 6 coches se só tens un cu? És un muchacho con moito mundo. Vexamos... Como te pregunto isto? Cal foi a cousa máis embarazosa que fixeche? Yo no embarazada, mi madre está embarazada. Ai. Eu non sei se entenderás moi ben as minhas preguntas. Vou contar en inglés que teño unha cabeza privilexiada por 3 universidades. Ben, Justi, saberás que neste Programation sempre contamos coa intervención do Publication. E hoxe pensamos que sería boa idea realizar unha proba especial, a Especial Probation. Imos buscar ao Justin Bieber galego, Galicia en Justi, e para iso precisamos de 3 voluntarios. A ver, Eva Touriñán, esperedes, por favor.
E ti? Laura de Cur. Ben, vos teredes que imitar a Justin no escenario. E para iso contamos con dúas compañeiras de coreografía. Hola, amigas. Que guapísimas as muchachas. E logo vos de onde vides? De Londres como a Justin? No, esa de aquí na casa do lado, la de Debe da Shows. Ah. Bueno, logo. E ti? Ai, lai. Vaya por Dios. Esta sí que é de Londres. En fin. Co fácil que é o galego, como se complica a xente con outros idiomas de fora. Ben, empezade logo o baile. Agora empezaremos polo da coro. A ver, Germán. Ai. A cabeza non para. Agora ti, Laura, te curtes. E por último, o amigo de Pisteus, Joel. Vale, amigo Roberto, eu gano seguro, practico todos os días facendo a mochilón. Estupendo, maravilloso. O amigo de Pisteus ten unha cualidade excepcional para o baile. Dios mío, se Michael Jackson levantara a cabeza. En fin, o público decide. Publication decide. Chegou o momento de que o público Decida quen é o gañador. Aplausos para Germán